Bueno, eu estudiei Economía e sentía que ia moi da man co que estudiei en Economía porque iba a darme unha visión máis empresarial, entonces sentía que se complementaban perfectamente un estudo co outro. Cheguei a Beluria motivada por saber como funcionaba a economía social dende dentro. A verdade é que durante o grau asistín a algunha charla sobre o tema e me pareceron moi interesantes. Aínda así, creo que a economía social ten moi pouca presenza no plan de estudos dos graos, sobre todo no ámbito de economía, que debería estar máis presente. O principal proxecto no que estuve na cooperativa foi no Japolimpe Emprende, onde tanto estiven asistindo ás xornadas como tamén impartín unha delas sobre conceptos básicos da economía e tamén participei co meu titor Alex no asesoramento a persoas que querían crear unha cooperativa. Estas prácticas tamén me serviron moito para desenvolver o meu TFM, xa que é un plan de empresa sobre unha cooperativa e grazas á axuda de Ana, que é experta en economía social, pude desarrollarlo moi facilmente. O que máis me sorprendeu de como funciona unha cooperativa é o forte compromiso colectivo que teñen os membros e que todas as voces contan. Ademais, dáselle moita importancia aos valores e á cohesión de equipo, factores que melloran moito a convivencia do grupo e que creo que melloran moito o entorno laboral. Aprendín a darlle máis importancia ás persoas que a teoría. Cada persoa ten unha realidade distinta e hai que aprender a escoitala, a adaptar a información aos coñecementos que ten cada persoa e a acompañalos dunha maneira próxima e efectiva, sabendo sempre escoitar para saber os seus problemas, necesidades, etc. Non tiña contacto directo coa economía social antes de entrar en Abeluria. Como dixen antes, sí que coñecía o que era un pouco a economía social a través das charlas que impartiron na facultade, pero non tiña un contacto directo e por eso me animei a entrar na cooperativa nas prácticas. A economía social para min é unha forma diferente de facer economía, onde o máis importante é o valor que se aporta cara á sociedade poñendo sempre as persoas por diante. Mellorei a conectar coas persoas, a ofrecer un asesoramento personalizado e mellorando a miña escoita activa para saber o que necesitaba a xente para solucionarlle o que realmente lles preocupaba. En xeral, a experiencia foi moi enriquecedora. O que sí que me gustaría é ter un coñecemento anterior máis amplo da economía social para poder aplicar os coñecementos de forma máis inmediata e directa e máis efectiva. A nivel persoal, creo que me aportou moita máis confianza en mí mesma, xa que saín da miña zona de confort ao enfrentarme a novos retos, así que agora confío máis nas miñas habilidades de adaptación. Ahora mesmo o que teño pensado é seguir ca miña formación nun mestrado, pero sí que estou moi aberta a novos proxectos que estén relacionados ca economía social, xa que esta experiencia me ensinou o que se pode aportar na sociedade con este ámbito. Nos próximos anos gustaríame desenvolver proxectos nos que eu poida desarrollar máis amplamente as miñas habilidades de xestión e estratexia empresarial. O meu principal consello sería que se apunten sen dubidalo, xa que coñecer outras formas de economía, de non convencionales, poden axudar a abrir a mente e coñecer novos ámbitos que incluso lle motiven máis que os tradicionais.